E nós apostamos nesta primeiro certamen da Ruta das Estacións ou da Ruta das Tapas, como se coñece, pois por croquetóns de cocido, que garde relación un pouco coa estación primaveral na que nos encontramos. Esa é a idea. Temos pensado traballar en mellorar o evento con sorteos, implicar a bodegas e incluso a marcas importantes no tema da hostelería, como pode ser Estrella Galicia. Pero, bueno, é unha cousiña que iremos facendo pouco a pouco e de momento, pois, empezamos así, que espero que colla, que se arraigue, que acabe triunfando. A idea nace no propio Concello de Cea, fai 2 anos, creo que xa foi, en agosto, que tuvo un éxito tremendo, e intentámoslo recuperar entre os 5 bares que formamos parte da hostelería de Cea. Cada establecimiento temos unha tapa diferente. Nos en Bar Paxariño, pois temos orella de cerdo a galega. Como podedes comprobar, é un pincho destas épocas. Un pincho que gusta, é un pincho que todo o mundo pode vir a visitarnos e a probalo este día. Ola, pois estamos aquí, é a primeira ronda da noite. Gústanos esta iniciativa que tomou esta xente de promover a xuntanza de persoas do pobo e da fora. E, bueno, pois vamos a ver, despois pensamos ir a algún sitio máis dos que están programados e acabar a noite ben. Nós aquí temos, como vedes, o pincho noso. Pode ir elaborado, é cecina, pode ir elaborado cunha salsa especial de allo ou cun pimentón. Leva unha base de aceite que é o que temos nesta cousa. Traballamos sempre a materia prima, que é o pan de Cea, todo sobre o pan de Cea. A iniciativa é boa, a ver se sigue. Nada, estamos aquí no ACDC, en Cea, aquí co pincho este de... É unha croqueta de lacón con grelos, unha tempura de temach, un crujiente de pimentón. Nada, a iniciativa pois maravilla, o bar está cheo, que siga así moitos anos. Esta é unha iniciativa moi boa que fixemos entre os bares todos do pobo para animar a xente a que se mova entre nós. E, bueno, o pincho que temos é a arepa, porque é unha mezcla entre a nosa terra Venezuela, porque nacín alá, e Galicia. Entón ven rechea de zorza, nun revolto de zorza. Esta iniciativa tomámola ahora entre os bares, pero a primeira fixo o Concello e a xente leva moi ben. E, bueno, o noso pincho gustalle moito a xente porque é algo que é novo para eles, pero non é tan novo porque ao final a xente daqui é, bueno, un neto de migrantes ou xente que estivo alá e gustalle, é unha iniciativa moi boa. Buenas noches, porque son noches. Estamos na ruta das tapas dos bares de Cea, que este ano pois organizaron os propios propietarios dos bares e restaurantes. E, bueno, eu creo que é unha iniciativa boa para darlle vida ao pueblo, para atraer xente a Cea, para que nos visiten, para que comproben as bondades que ten o pueblo de Cea, como somos a xente de Cea, etc. Esta foi unha iniciativa que iniciou o Concello fai, creo que 2 anos, e, bueno, tuvo boa acollida daquela vez. Foi organizada polo Concello nesta ocasión. Son os propios interesados, os propios donos dos bares, dos restaurantes, os que tomaron o testigo. Bueno, eu creo que é unha iniciativa boa, que vai a traer, como dixen antes, xente aquí, a que animos a que sigan. Desde logo, desde o Concello van ter o noso respaldo total e absoluto. Nada máis, que a xente veña aquí, que disfruten de Cea, que proben o pan de Cea, como é lógico. Agora estamos aquí no Sol e Luna, onde estamos probando as famosas arepas, que tan famosas en Venezuela e tal. E, bueno, pois estamos aquí para axudar a arrimar o ombro e participar neste evento tan importante, que, bueno, a gastronomía, todo o que se trate de comer, pois sempre é bo. Ademais, fan turismo, ven o que é o pobo de Cea,